A Mancomunidade de Concello Serra do Barbanza xa conta co reforzo da flota de camións, polo que se vai mellorar a recollida do lixo de maneira inminente. Dende a pasadas semanas hasta en Lousame, os 3 camións que a Mancomunidade de Concello Serra do Barbanza alugou e que entrarán en funcionamento de xeito inminente, a pesar das dificultades para alugalos. Ademais, hoxe mesmo estaba prevista a adxudicación dos 2 camións novos bicompartimentados que a Mancomunidade está en proceso de adquirir. O proceso de compra do monocompartimentado sufriu un pequeno retraso por quedar deserta unha primeira licitación, pero xa está en marcha a nova licitación. Segundo explican dende a Mancomunidade, as dificultades coas que se atoparon para reforzar rapidamente vía aluguer a actual flota de camións foron especialmente dúas. Por unha banda, a escasez de empresas no mercado que aluguen camións bicompartimentados, algo necesario para garantir a separación do lixo orgánico e inorgánico durante a recollida. E por outra banda, os prazos aos que obriga a Lei de Contratos do sector público. Prazos que fixeron imposible que o aluguer fora máis rápido e que os camións puideran chegar antes. O aluguer é por 6 meses e ao cabo deste, se fora necesario, poderíase prorrogar o contrato 6 meses máis. De xeito que, cando remate o contrato de aluguer destes 3 camións, estén funcionando os novos camións de adquisición. Con isto, dende a Mancomunidade agardan que a partir de agora a recollida do lixo vai a moito mellor e non haxa tantas incidencias. Dende a Mancomunidade apuntan que seguirán a traballar na consecución dos camións que faltan por repoñer e tamén na defensa dos intereses económicos da Mancomunidade, tal e como se fixo coa reclamación de Fomento, Construciones e Contratas pola revisión de prezos, onde a Xustiza deixou en 2 millóns de euros os 4 que reclamaban, polo que a Mancomunidade aforrou preto de 2 millóns de euros públicos.